Esta película vai relatar os feitos históricos acontecidos na etapa estudiantil do poeta Manuel Antonio, desde o xuramento de fe galeguista até a súa morte co chamado Manifesto á Mocedade Galega, según o ensaio de Domingo García Sabel, que comence así. Calado, entrevisto, cos ollos moi abertos e o sorriso contido. Algo había nele que inspiraba confianza e afecto. Semellaba ele tan novo, moi madurecido por dentro. Cando rachaba a falar, era unha fervenza. Carteábase con todo o mundo. Era de cativeira saúde. Aos 20 anos, xa tuberculosis pulmonar o tiña agadoupado. Cuspía sangue. E inspiraba piedade e medo, pois sabíamos que iba a durar pouco. Tan soio 30 anos. A escasa obra que deixou publicada abondou para o convertir na persoalidade máis rexia da poesía galega en todo o que vai andado do século XX. Un aventureiro apaixoado pola liberdade, exixente, autoritario, patriota da súa terra, insobornable, anarquista e místico. Eu son. O meu nome acenderá unha estrela nova en cada constelación. Manuel Antonio descobro que ten de diante dos ollos Ericer, a súa terra, aos 16 anos. No contraste entre a vulgaridade académica do instituto e a vida do pobo, decídese pola realidade viva, ingresa sin sabelo no galeguismo. Defendo o idioma do único xeito posible, falando, e así forma o chamado triunvirato. E firmamos. Manuel Soaquén. Eu, Manuel Antonio. Ahí está ella con ese cretino de pueblo. Míralos. No seas resentido. Te dejó por él y se acabó.
Ella volverá a mí, ¿entiendes? Buen hombre, bueno. No es solo eso. Mira lo que escribe sobre mi padre. Cando vaya para a aldea, moito teño que contar, que temos un catedrático que sabe moito la mar. En fin, que estamos na gloria cando se pon a falar. Lástima dunha centella que o había de matar. Ahora verá ese. Luisa, hola. Hace mucho que no hablamos. Pois vesme na clase todos os días. No se te puede hablar a solas, siempre rodeada de paletos. Antes eras más normal, más asequible. Claro que el salir con el hijo del catedrático te daba otro aire, ¿no es cierto? Non sigas, todo rematou. É mellor que marches. Anda, ven. Quiero hablar contigo a solas. Y ahora. Déixame. Basta, solta. Está connosco. Ahí te quería ver yo, gallito de aldea. Trabajo te costó decidirte, pero ahora verás. ¡Te voy a matar! Basta xa! Deixade! Escoita, era unha rapaza sen sentido. Presumía contigo, é certo, pero faltábame o máis importante. O dar un sentido á miña vida, e eso encontreino con eles. Quero falar o meu idioma, porque aí están as miñas raíces, e non teño medo nin ao ridículo nin á vergoña. Por moito que se opoña teu pai, seguirémolo falando nas rúas e nos claustros. Comprendes? Isto é o que quero. Todo o anterior foi un erro. Tú y yo aún no hemos terminado. Nos encontraremos de nuevo. Y entonces te acordarás de mí. Por estas. Bueno, marcho. Logo, síguese a ver con Manuel Antonio? Sí, muller. Pois xa sabes, que ande a modo con el, que bota sangue pola boca. Jesús, que cousas dis? E será certo? Non vai ser, muller. Vino eu con os propios ollos. Canto sofres a pobre nai? Ese rapaz sempre con as súas cousas, cos seus libros, escribindo a todas as horas, tiña que enfermar de vez. O peor, o que contagia. Que me dis? Contagia, muller, contagia. Ti que é a peste. Mellor sería anunciarnos vivo. Así que, fillo, a tua filla. Jesús, será contagioso? Contagia. Leiche o artículo da revista Suevia? Leín. Atácame duro, non? O director arremete con carraxe. Prove, home. Pensa que por publicarlle un par de versos nun xornal madrileño xa é o máximo. Pois di que és egoísta e que tes pretensións doutorais. Quere impoñer o seu anacrónico croar por riba de toda voz ceibe e ceibista. Tamén di que
Que non queres a ninguén. Que só yo pensas en ti. Que hasta falas mal de Valle Inclán. É un mamaleites literario. En canto a Valle, chámolle mestre da xuventude imbécil de Galicia. E berro non! E iso é o que máis lles fastidia. Que non acepte como eles fan. Non te enfades. Eu estou contigo. Perdoa, non é certo que non quera a ninguén. Eu teño un amor. É un segredo, pero a ti podo cho decir. O meu amor é o mar. O mar, que son ollos que pintan un novo paisaxe, e os ouvidos que inventan unha nova voz. Por eso o meu corazón latese ao mesmo. Temos unha fala que é nosa. Pospola outra calquera é unha forma de suicidio. Queremos unha fala que non estea pervertida por académicos nin por puristas. Unha fala ceibe que permitirá aceitarse a todas as novedades e todos os vairamentos que tome o noso gosto. Algúns deses escribidores bilingües arrecadan o galego cada vez que queren decir unha estupidez moi grande, reservando o castelán para cando coidan que están en razón. A devoción pola nosa fala dalles a medida do desprezo que sentimos por eles. Non é nada, xa pasou. Deixe coa Sodoel. Tes unha carta na mesa.
Esta é a carta que che deixou túa nada. Xa. É unha contestación de Vicente Risco. Pregunteille onde está o selo da civilización galega na Atlántica. Non vas a abrela? Despois, agora quero mostrarte algo. Este é o chamamento á mocedade galega de que te falei. O chamamento contra dos vellos, non? Os que escribiron hai moitos anos son os nosos devanceiros. Os vellos a quen ataco son os que escriben hoxe como se vivisen no antonte dos séculos. Cando rematarás? Estou en contacto con Cebreiro para que engada o que vexa. Non falta moito. Que dirán os catedráticos e demais intelectualoides eruditos cando o vexan? Mira. Madrid, metrópoli peninsular da barbarie civilizada. Ai, pobre xente. A eles Madrid é o máximo. Madrid os necesita. Sí, os necesita para persoases da súa opereta. Estou preocupada. Os amigos que ten non son vos. Métenlle unhas ideas que o van a consumir. Non ten tempo nen para os seus estudos. Sempre está escribindo. Sí, xa lle leín os seus traballos no periódico A Redacción. E ademais dos periódicos e das revistas, cartéase con todo o mundo. Apoia a creación dunha cátedra de lingua e literatura galega saída de non sei que xuntanza nacionalista. Todo isto faraille moito dano. E eu teño medo. A súa saúde é moi mala. Separo dos aires do mar, porque é o mar o único que lle fai daño. E verás como se repón. É un rapaz moi vitalista. Polo demais, e ti como mestre debes sabelo, non lle pode facer daño ningunha idea. E que mal pode facer un home que fala contra as ataduras daqueles que carecen de imaginación. Un home? Pero se non ten máis que 19 anos e se atreve a enfrentarse con todos. De que ter medo, pois? Xa non é unha porción, é un home enteiro desafiando a opinión. E eso é bon. Preocúpate da súa saúde. Que Deus fará o resto. Cando o remate, voucho entregar para que te encargues de ordealo. Temos que facer un espallamento intenso por todos os xornais. Cebreiro, quero mandar a todas as revistas estranxeiras. E os teus amigos Castelao, Vilar Ponte e Taibo. Falareille a Risco do chamamento. Quero que me dea a súa opinión. Pero agora quero que xures como cabaleiro andante, defendelo hasta a morte como santo Graal. O día que o teña será un día glorioso. Será o día do comenzo da patria galega. Ese día botarei un forte atuso. Uso que se escoite na aldea. Moito máis forte aínda se escutará na cidade, onde a infamia puso a súa negra sombra. Isto hai que celebralo. Ben, tocarei un pouco o violín.
O mar anda que desanda, anda que desaparece. Quen ten amores non durme, que non os ten adoece. Que é o que te retrasa, amigo? Solta, meu amigo! Aquí te quería ver yo, gallito de aldea. A ver con qué rima la navaja. Ya te dije que nos volveríamos a ver. Eres un poeta de mierda. Ahora no cantas tú, ahora cantará la noche. ¡Te mataré! Foi boa, E ti tampouco dirás quen foi. Ai, sodes igualiños. Nunca vos entenderemos. Anda, pasa, salse dentro. ¿Cómo estás?
e como estrades divinos. E sabe que veu andando 4 kilómetros ca vosa despeita, meu filhinho. Já pasou? Agora é mellor deixar os ollos. Non faledes moito. Que sabes? É un pouco de por ti. Dixéronme que estabas moi mal. Agora xa pasou todo. E ti? Agora estou ben. Viñeche a axudarme. Ese mal nacido. Non digas o seu nome. A min preguntáronme, pero non lles dixen quen fora. Está asustado. Veu a verme 2 veces. Eu nunca dixen nada. Pero se ti mo pides, non o derei nunca. Si, é moito millor. Penso que está arrepentido. Salen o teu manifesto. Non me atrevo a chamarlo manifesto. Pro Cebreiro chamao así. E agora ti. Así que supoño que iso é o que é. Quédate con eles e ponte de acordo con Cebreiro para organizar o seu espallamento. Cando me repoña, marcharei ao mar. Ir ao mar? Estás tolo? Sí, amigo, vou embarcar. Pero se ti marchas, eu... quedarémonos ollos. As nosas soedades veñen de tan lonxe como as horas do relós. Pero por qué? Se o mar non é bon para a túa saúde. Teño as mans baldeiras.
Algo se me perdeu no mar. Alguén que chora dentro de min por aquel outro eu que se vai. No veleiro para sempre. Como un morto, co peso eterno de todos os adeuses. Hasta sempre, amigo. Entre a raiola dos faroles cansos levábanno a enterrar. Eu vino ir, indo, a pasos afogados. Eu vin levar o cadáver da noite pola rúa Canle, morto, para que por sempre dispois hallades nos vengamos. Roubaron no lo sol, roubaron no lo vento. Fomos ficando sós. O barco, o mar, o mesmo. Non. Tamén sabemos da maniobra dos navíos que fondean a sotavento dunha singladura. Non te decatas? El vive en cada un de nós. Nos 285 días de navegación, deixounos a súa inmortalidade. Tes razón, xa o manifesto corre de boca a boca. E agora, a preparar os poemas escritos entre garda a garda, de 4 a 4 horas. Ficamos nós sós, sin o mar e sin o barco. Nós. Consagramos a individualidade até o extremo de desexar que a definición de cada un de nós sexa unha verba, o seu propio nome. Agora, cómprevos decir, mozos da nosa terra, si pensades seguir indo costa abaixo polo tempo ou encarados co porvir. Si queredes libertarvos do xermen da vellez e da morte, si queredes adornarvos da vosa mocedade ou seguir sacrificándoa nun altar de mitos e fracasos. Porque en cada relanzo do camiño agárdanos unha voz que nos berra máis alá.